Punto sexto. Proposta de aprobación de folla de aprecio municipal na expropiación forzosa da finca sita no lugar de Caraña de Abaixo, sin número, San Martín de Tiobre, Betanzos. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. A parcela de referencia está situada no Xuncaliño e nas normas subsidiarias do planeamento urbanístico do Concello de Betanzos do ano 96 está calificada como equipamento deportivo, estando afectada nunha parte pola servidumbre de protección de dominio público marítimo terrestre. Según se pon de manifesto no informe xurídico, transcurridos 5 anos desde a entrada en vigor do planeamento urbanístico sin que se leve a efecto a expropiación dos terreos, según a súa clasificación urbanística, e seguindo o procedimento establecido, o propietario poderá presentar a correspondente folla de aprecio na que presenta e valoran a finca en 405.360,76 euros. Pola contra, o informe de tasación encargado polo Concello manifesta unha valoración de 57.900 euros. Propoñendo rexeitar a folla de aprecio presentada pola propiedade, aprobar a proposta formulada polos servicios técnicos municipais, sendo aceptada pola propiedade, procederíase ao abono da mesma e, no caso contrario, darlle traslado ao expediente ao Xurado de Expropiación de Galicia, que esta é a proposta co conxunto de apartados que se fai ao Pleno da Corporación. Voceiro de Betanzos en Común. Anunciar a nosa abstención neste punto, nada máis. Voceiro nacionalista. Grazas, señora alcaldesa. Ben, pois unha máis, non, das normas subsidiarias do ano 86 remasterizadas no 96 por dous gobernos do PSOE en solitario coa beizón do PP na Xunta, non? A pregunta xa é cantas máis nos quedan, porque, a ver, podemos debatir agora se ten xeito pintar, naquela altura, nese emprazamento xa un equipamento deportivo. A enquisa de equipamentos e infraestructuras locais da Deputación dicía que en algún momento este Concello dixo que aí iba a facer unha piscina, nun Xuncaliño, valga a obviedade do nome do emprazamento. Entón, quero dicir, que clase de planificación e de planeamento e de deseño de cidade se fixo que agora nos obriga a pagar algunha cantidade destas dúas ou algo intermedio a calquera delas por unha, bueno, meditada desde logo non parece, e vou deixar aí o cualificativo, non? Entón, claro, temos que expropiar agora isto, precisamente porque non se fixo nada, nin nos 5 anos, nin nos 10, nin nos 15, nin nos 20. E, supostamente, facer cumprir o obxecto da expropiación, ou sea, executar ese solo aí, para ese equipamento deportivo, até onde eu entendo. O cual, pois, a nos ofrece fundamentadas dúbidas de que sexa o sitio, de como encaixalo coa nova zonificación de zonas inundáveis que ven de facer pública a Xunta, de como encaixalo, pois precisamente, co que poñía o plan xeral que esta corporación tumbou, co encaixe que poida ter co plan xeral que se está a redixir actualmente, e coa oportunidade tamén de facer eso, non facer outra cousa, e cos antecedentes de que tuvemos que comernos por outra desas cousas, esas sorpresas das normas subsidiarias do PSOE, unha estrutura medio facer na Ribeira, porque logo de darlle licencia alguén lle pintou un parque encima, e nin parque, nin casas, nin nada no sitio. Entón, claro, bueno, non sei, cantas máis nos esperan deste estilo, non? Porque, desde logo, é descorazonador ver que, pois, a tal altura, estas hipotecas do pasado siguen detraendo nos cartos a todas e todos para este tipo de, desde o noso punto de vista, e até onde sabemos e entendemos, sin sentido. Entón, obviamente, o que temos claro que asuma a responsabilidade de facer isto quen provocou isto, non? Nos vamos a externos, porque non é responsabilidade nosa decidir cos datos que temos, que é apenas isto que se nos pon entre mans hoxe, pois nada, e tendo claro que, desde logo, desde o noso punto de vista e o deseño que defendemos e o modelo de cidade que defendemos, desde logo, aí non ten xeito nin traza facer o que vostedes nas súas normas subsidiarias pintaron para aí, senón, pois, outro tipo de ordenación bastante diferente a que vostedes veñen defendendo para esa zona. E, en consecuencia, pois xa digo, o noso voto vai ser de abstención e, polo momento, máis nada. Moitas grazas. Voceiro de Betanzos Novo. Bueno, pois por non reiterar argumentos que, efectivamente, as eivas que presenta urbanísticas, que xa comentamos
sempre neste pleno, non? Unhas normas subsidiarias de planeamento municipales absolutamente obsoletas e insostibles ambientalmente, económicamente e xurídicamente. Pero, digo, con independencia deso, evidentemente esta expropiación é un imperativo legal, e ben imposta por imperativo da lei. Transcurridos os prazos de 5 anos, o propietario ten o dereito de exixir a expropiación forzosa que irá ou non o Concello. Nesas estamos. Pero nós tampouco estamos de acordo coa valoración económica que os servicios técnicos municipais fixeron desta parcela. Aínda que, por suposto, é moito máis razoable que a que piden os propietarios, non estamos de acordo en que se valore como suelo urbanizado. Porque unha cousa é a clasificación urbanística dos terreos, que veñen nas normas subsidiarias, e outra é a situación básica de solo. As valoracións non se fan pola clasificación urbanística, se fan pola situación básica do solo que establece o texto refundido da Lei do Solo e Rehabilitación Urbana do 2015, legislación estatal, non pola Lei do Solo de Galicia. E, de acordo con esa legislación estatal, isto ten a consideración de situación básica de solo rural e, polo tanto, porque non está urbanizado, porque non ten instaladas e operativas infraestructuras e servicios necesarios para a edificación, porque está afectada pola servidumbre de costas, porque está afectada pola rede europea Natura 2000, isto tiña que ser valorado como situación básica de solo rural e a cantidade sería moi inferior. De valoralo como está hoxe, como propón a proposta do Goberno, pois seguramente no xurado de expropiación de Galicia subirá esta cuantía, por considerar eso como solo urbanizado, que non o é, nin físicamente, nin materialmente, nin legalmente. Por lo tanto, non vamos a apoiar esta proposta e nos absteremos tamén. Voceiro do Partido Popular. Gracias, señora alcaldesa. Nuestro sentido de voto va a ser la abstención. Voceiro do Grupo de Goberno. En canto ás apreciacións xurídicas da proposta que se fai aquí, evidentemente que desde o Goberno o que temos é que tomar en conta as propostas que fan os servicios técnicos municipais. Calquera outra apreciación, en este caso, para o Goberno, non tería maior relevancia. Simplemente manifestar o xa dito, nada máis. Ben, pois, señor secretario, que se someta a votación. Sométese a votación o punto 6º, proposta de aprobación da folla de aprecio municipal na expropiación forzosa da finca sita no lugar de Caraña de Abaixo sin número, San Martín de Tiobre, Betanzos. Votos a favor? En contra? Abstencións? Apróbase a moción co voto favorable do Grupo Socialista e a abstención do Partido Popular, Betanzos Novo, BNG e Betanzos en Común. Punto seguinte.